Carballiño, seguinte equipo que xa te chama para dicir imos facer unha ficha, imos facer un contrato. Eu non sei se Juan Puertas tiña representante, non tiña, se te chamaban a ti directamente, como é isto? No, o representante empecé a ter no ano do Leis. Despois de debutar en primeira, aí sí, xa tuve un representante, xa te empezan a chamar e bueno, pero tamén agora xa cando estás neste mundo metido, pouco representante che fai falta, non? Sempre, home, é importante algún que teña confianza contigo, que sabes que non che vai fallar por qualquer cousa, que mire máis por ti que por eles, e sempre da axuda, non? Pero, sobre todo, o ano do Leis, tuve bastante representantes que me chamaron e nada, e teño que agradecerles tamén a eles. Digamos que o teu primeiro equipo, vamos a poñer oficial, de primeira división. O Leis. Como se vive un banquillo, un vestiario dun equipo de primeira división? Pois, como todo, non? O que pasa é que, ao mellor, xa a ese nivel, os entrenamientos son moi competitivos, todo o mundo quere xogar, pero sempre é moi sano, non? Sempre hai algún pique, pero normal, porque todo o mundo quere xogar, entrenas fuerte para chegar o sábado co entrenador de minutos, e é verdad que vívolo de outra maneira. Está claro que se vive outro ambiente, estás no máis alto, tens que chegar o sábado a ganar, e no Leis, sobre todo no Leis, non? Cada partido para nós non a final, porque o objetivo era salvarse, estuvemos todo o ano aí peleando para salvarnos e ao final descendemos, non? Pero penso que fixemos unha boa temporada para a plantilla que tiñamos. Despois en diciembre foron os xogadores importantes por temas personales. Estamos peleando aí hasta o final, non? Para o Leis, que é o primeiro ano que estuve en División de Honor, creo que demos a cara e é verdad que foi un ano para min increíble, non? Porque o primeiro ano que debutes en primeira sempre che queda marcado. Cal é o teu primer partido de división, contra quen e que lembras dese día? O primer partido foi contra Navarra, contra Xota na casa. Estás con nervios ese no banquillo, a ver se vou entrar, sempre te impresiona un pouco, non? Ver xogar contra eses xogadores en primeira, que vas a debutar un rapaz novo, a ver como faz e tal, e a verdad que ben, non? Ben, despois entras na dinámica e é normal, non? Todo. Como saliu ese día? Ben, perdemos 0-1, creo, 1-2 na casa. A verdad que foi un partido de poucos goles, pero competimos contra un rival como a Xota, que é outro equipo que está sentado na categoría que sempre estuvo en primeira, e bueno, a partir de aí traballar día a día e para ter oportunidades. Imagínome que debutaches ese día. Debutei ese día, pero a primeira volta, como che dixen antes, non xoguei moito e non metí nin gol. E depois empezamos a segunda volta, que foi un derbi contra o Santiago en Colubelle, e foi o primer partido que ganamos en primeira, e tuve a suerte de meter 3 goles. Entón, para min, iso foi inolvidable, non? Ver aí o pabellón cheo, un derbi, meter 3 goles, ganar o primer partido Leis, a verdad que se deu todo moi bonito. Iso non se pode olvidar, E aparte, nadie apostaba casi por ese equipo xa, non? Pensaban que xa estábamos desquiciados, porque a primeira volta casi non ganáramos partido, non sei se ganáramos un, e a partir dese partido ganamos 3 partidos seguidos, xogando 2 partidos fora, e tuve a suerte de marcar tamén. Entón, despois, sempre, cando o equipo gana e ti marcas, pois, sempre te sintes contento, non? E a verdad que foi un ano maravilloso para mí, maravilloso, porque a nivel personal, a nivel deportivo, estar ao lado da casa, xogar en primeira, tiño todo, acaba de entrenar, iba a casa, coa familia, non podía pedir máis. Imagínome que, a ver, no deporte non cheguei a xogar en primeira división, ni moito menos, pero sí que hai ese factor psicolóxico de que estás desexando que chegue un bo partido para que che empecen a salir ben as cousas, non? Porque moitas veces dices, estás xogando e dices, ostras, pero se eu non xogo así, eu xogo mellor, que está pasando? Hai esa presión de que primeira división, un equipo que está por primeira vez, tienes un fichaje novo, que pasa a veces pola cabeza cando un xogador non empeza a despuntar? Esa presión, non sei se en un momento se che pasou. Sí, hai días que vas para casa e dices, servirei para estar aquí, farás unha grande categoría, porque viras que van pasando as jornadas, que as cousas non van salindo, entón pasanche mil cousas pola cabeza. Pero bueno, depois tamén teño que agradecer ao entrenador, que sempre apostou por min, falaba moito comigo, que estuvera tranquilo, que seguira entrenando, que as cousas iban salindo, e nada, está claro que é o que dices ti, eu penso que para o xogador a cabeza é todo, se non estás ben de cabeza é raro que salen as cousas. Pero bueno, eu sempre son dos que dicen que se traballas, se sigues traballando
día a día, cuidándote, facendo as cousas ben, o que penso que as cousas ao final acaban saindo. Ao final, mira, tuve a suerte de disfrutar disto na máxima categoría e moi orgulloso, non, de onde cheguei. Como se porta, vamos a dicir, o país, España, co fútbol sala? Parece que aquí o único que predomina é o fútbol, e queiras ou non, o fútbol está en todos os lados, non? Como se porta a nivel fútbol sala con vos? Ben, a verdad que, hombre, baixou moito a nivel económico o fútbol sala en España, non, polo tema da crisis, sacando os tres grandes, Inter, Barça e Pozo, creo que hai moita igualdade nos outros equipos por circunstancias, non, da crisis, como che dixen antes, e nada, non podes comparar o fútbol co fútbol sala, non, o fútbol é o deporte top, non, é o que se move todo. O fútbol sala, por desgracia, está como está e nada, hai que aceptalo. Así tamén moitos xogadores están indo fora, non, porque hai outros países que están apostando polo fútbol sala e os xogadores marchan, non, pero a nivel de competitividade da liga e todo, a mellor é a española, sen dúda. Para min é a mellor liga do mundo e son a suerte para nós, non, ter a liga, a mellor liga aquí no noso país. Como é a vida dun xogador de élite no fútbol sala ao día a día? Pois entrenar mañán e tarde, como o fútbol, máis ou menos, ou quizás ainda se entrene menos o fútbol. Pero bueno, o día a día é normal, levantaste, entrenas de mañán, descansas, entrenas de tarde, despois nas horas libres vas estudiando, preparando cousas, e así o día a día, non? Normal, como penso que con outros deportes. Compaginabas tamén estudios con deporte? Sí, gustaríame seguir vinculado ao fútbol sala, non? Nas escolas ou para entrenar nenos pequenos, que é o que me gusta, non? Gustaríame enseñar no futuro, enseñar aos rapaces, e nada, preparándome niso e a ver se temos suerte, non, de no futuro poder estar enseñando aos rapaces. Estás no Leis, rematas a túa tempada no Leis e daí saltas a Torrejón, a Carnicer. Que tal? Moi ben, Carnicer é que, bueno, falleceu fai pouco, que era entrenador, presidente, que tamén era un home no fútbol sala, un referente, non, por a seriedade que tiña, que fai 3 ou 4 anos, como o Ayuntamiento de Torrejón, creo, ou algo así, non apoiaba moito o equipo, pois colleu e descendeu o equipo, fixo desaparecer, dixo para engañar, non vou engañar a nadie, se non se pode salir en primeira, pois non se sale. Era un tío moi serio, que como chegar a final de mes e non foras cobrar, xa te chamaba. Oye, que era todo o contrario, el sentíase orgulloso de non deberlle un duro a nin xogador. E a verdad que teño moito que agradecerlle, porque foi cando descendeu o Leis, pero ele apostou por min, porque se a mellor non apostara por min hoxe non seguiría xogando en primeira. Apostou por min, foi un ano moi bo tamén, que nos metemos en Copa e foi a primeira vez que saín tamén de aquí, marchei para Madrid, chegas a Madrid, a vida ali é todo diferente e son experiencias que te fan crecer como persona tamén. Que ten de diferente? Madrid? Con referente ao como estabas adestrando aquí ou como estabas xogando aquí, e logo que é a cidade en sí. Hombre, é todo moi diferente, non? Madrid, non vamos a descubrir Madrid agora, non? A nivel deportivo está claro que vas con a responsabilidade, non? Porque vas a un equipo que ten que pelear por estar nos 8 primeiros, sales da casa, a adaptación, sempre xas con ese nervios, é todo diferente, non? Pero tamén co paso do tempo te sintes orgulloso, non? De salir da casa, que creces como persona, vas vendo outras cousas, e a verdad que na hora de entrenar non hai diferencia, porque aquí no Leis entrenábamos moi ben, porque con Tomás de Dios, que tamén, como dixen antes, é un dos que apostou por min sempre, e era unha intensidade de entrenamientos increíble. En Carnicer igual, tiñamos tamén un preparador físico que é Valle, que é un tío que é moi válido, e entrenábamos increíble. Ese equipo sempre se caracterizaba por como estaba físicamente. Carnicer ganaba os partidos por pesados, non paraban de correr, competitividade, e a verdad que cada ano me enseñou moitas cousas, non? De que época falamos aí? De que ano? Aí falamos 2009, 2010, 2008, 2009, algo por aí, penso que sí, por aí. 2008, creo. Imagíname que nas túas vacacións viñas a Redondela. Todo verano. E chegas de fora, que tal por ali e tal. E con moitas ganas, non, de estar aquí coa xente, despois de pasar un ano fora, que non miras a xente, estás tú viaxando os partidos, desconectar o verano aquí con a xente no pueblo, pois é o mellor que hai, verdad?
Un Redondelá bota de menos a súa vila cando está fora. Claro, moito, moito. Eu, aparte, sou moi casero da miña terra, de San Martiño, de Redondela, dos amigos. Eu, cada vez que chego, cena un día, cena con outros. A verdad que iso é bonito tamén, non? Chegar e ver a tua xente, a verdad que é o que te fai feliz. Que digo os teus pais cando dicen, ostras, este rapaz que antes estaba aí a darlle a pelotas el solo aquí en Ventosela, ao final, mira, tiñas razón, Iso que me dice moitas veces, mira un rapaz daqui de Ventosela, daqui do pueblo, que casi nadie te coñecía, aquí non conoce ni un pueblo, a verdad que chegar aí onde cheguei é un orgullo para eles tamén, non? Miña nai, cando foi a época esa que funda a Semana Santa na Conceito, levábame todos os días, a verdad que teño moito que agradecerlle a eles tamén, é unha pena, non? Porque eles sempre me ten iso aí, se quedaras ali, seguiras ali, a mellor o fútbol, pero como dixen antes nunca se sabe, agora é fácil dicilo, a mellor seguí ali tamén e non chegaba onde cheguei agora tamén. Imagínome que guardará os recortes de prensa. Sí, teño un libro aí con todo, porque iso ao final son os recordos que che quedan, enseñaros a ela tamén, miralos, é un orgullo, non? E iso é o máis bonito que hai. A día de hoxe sigues mantendo esa ilusión, esas ganas, ese espírito de cada vez que sale un recorte de prensa telo aí guardado? Si, eu calquer cousa que sala gustame guardar todo. Sempre digo, menos este ano que me pasou con Italia, que bueno, pasou aí o que pasou, non sei se te enteraste. Sí, pero tocámoslo despois. Vale. Pois a verdad que recordo todo, teño todo recordo, goles, vídeos, todo guardado, porque iso despois é o que che gusta recordar, non? Cando ves a Redondela, xa Juan Puertas é un xogador coñecido, porque non hai máis que poñer Juan Puertas no Google, bueno, a verdade é que sí que sae bastante información. Ti chegas a Redondela como xogador profesional, vamos a dicirlo, do fútbol sala. A xente, os teus coñecidos, a xente que máis ou menos sabe que ti eres xogador de fútbol, parece que o ven distinto ou simplemente pasas desapercibido? Non digo como ti te sintas, sino, pero como ti si sabes que a xente te pode chegar a ver. Eu penso que tampouco me poño a fixar niso, non? Eu chego, normal coa xente, penso que a xente me trata igual, sempre che pregunta, non? Oi, que tal, enhorabuena por estar onde estás. A verdad que é un orgullo, non? Que tamén a xente se reconoza, non? Que estás xogando onde estás, iso tamén é bonito, non? Pero penso que todavía foi igual, marchar, como dixen antes, o fútbol sala non é o fútbol, non ten o tirón do fútbol, entón nada, eu creo que, hombre, sempre, sobre todo os nenos, non? O máis pequeno sempre te desalza un pouco máis, é bueno, pero normalidade, eu penso que tampouco tanta diferencia. Como estaba nesa época o nivel do fútbol sala en Redondela? Ben, o nivel do fútbol sala en Redondela fai anos, non sei se te acordas, cando chegou a estar en segunda B. Era un equipo forte, e con muchos xogadores, é unha pena, non? Eu penso que Redondela pode estar máis arriba de onde está, e agora con este pabillón, con como está traballando desde abaixo a canteiro, penso que este equipo pode estar máis arriba e pronto vai estar, penso. Imagíname que cando estás fora ti sigues ao tanto de como está o pueblo. Tens contactos con xente de aquí, cos teus pais, cos colegas. Eres unha persoa que te interesa como está, digamos, a vida no pueblo, inda que ti non estés aquí? Sí, claro, sempre. Qualquer cousa que me entero se empeza a preguntar, oi, que pasou, tal. É como dixen antes, para min a terra tírame moito, é un orgullo ser de onde son, e nunca podes olvidarte, non? Por moito que estes fora, estou pendente de todo, dos amigos, da familia, de como vai Redondela, cando pasa calquer cousa, unha desgracia, que ojalá que non pase nunca, non? Pero empeza a preguntar, oi, que pasou? Todo o día na cabeza coa terra sempre, iso sin duda. Para mí Redondela é a familia, a xente conhecida, e iso ao final é o que che queda, non? Salíndonos así un pouco de fútbol sala, imagínome que che gusta estar ao día do país, ao día como vai todo, gustache a política? Non moito, a verdade que non moito. Ou polo menos a mellor, non sei se estás interesado, non me refiro, non che vou a preguntar ideoloxías políticas ni moito menos, pero interésache saber máis ou menos como está, pois non sei, a política local en Redondela ou a política a nivel nacional? Eu, xa sei, como dixen, home, sempre se interesa, non? A ver con
quen vai gobernar, como vai todo, é iso, pero xa dixen antes, a miña política non a sigo moito e só pido que fan as cousas ben, que non engañen a nadie e que ao final vamos a seguir todos gañando, non? Pero o fútbol sala, ou calquer outro deporte, ao fin e ao cabo, non vou dicir que non deixa de ser política, pero sí influe moito dependendo a veces que concelleiros hai. Aquí no caso en Rondela houve moitos concelleiros dende que gobernaba o PSOE, despois goberna o Partido Popular, e a veces, dende o meu punto de vista, non sei se ti queres o mesmo, a veces hai concelleiros que están en cargos ou en postos que non ten nada que ver con eles, ou que poden estar preparados, e logo así sí que se reflicte en sí no deporte, non? Se non hai un bo concelleiro de cultura ou de deportes, posiblemente o mellor como está gobernado, como está levado o deporte nesa vila influe. Sí, está claro que habrá concelleiros que aposten máis polo deporte, que fan a mellor as cousas. Ahora penso que Rondela está facendo moi ben co deporte, véase a primeira gala do deporte que hubo, que estuvo moi ben, é importante, non? É importante que non se olvide do deporte, que ao final para que os nenos tamén se entreteñan, que disfruten, non, practicando o que lles guste, é o que dices ti, non? É un concelleiro que faga ben as cousas, que non se olvide do deporte, non?